Ola, Unitura, son Mónica e lío os outros contos e si, trae o micro na man. É que non había maneira de que se me aguantara na solapa. Ao final vou facer como esas Instagrams que poñen nun tenedor. E tanto critiquei. Non teño criterio. Bueno, hoxe veño a falarvos un pouco de algo que non ten moito relacionado con libros. Ou si. Como moitas sabedes, eu son mestra de PT, Pedagogía Terapéutica, o que antigamente se coñecía como Educación Especial, e non sempre quixen ser mestra. A verdade é que cando estaba estudando nunca quería ser mestra, quería ser psicóloga, quería ser escritora, quería ser moitas cousas, pero bueno, despois fixen selectividade, que bella, porque agora é a pau. Bueno, a ver onde me meto, metime en Maxisterio, fixen a carreira, non estaba moi convencida. Nas últimas prácticas, de feito, falei coa miña titora de prácticas, en plan, eu non sei se isto será o meu, porque, bueno, vexo, sí, que se me dá ben, pero non sei se me gusta dabondo, tal, e ela, sempre yo agradecerei, Lita, díxome, por que non probas a ser profe de apoio, profe de PT? Fai psicopedagogía, fai algún máster e proba a ser profe de PT. E nada, pois aí descubrín o meu camiño, que creo que me encanta e que se me dá ben. Pero todo isto ven por algo, porque hoxe pensei, e se homenaxeo a todas esas mestras que contribuíron a que a min me encantase ler, que tal? Pois aí vai. Entón vou facelo así un pouco como me acorde. Non preparei o guión, non. Despois, claro, hai señoros que din que menudas Instagrames, claro, normal. Vou empezar igual por idade, vale? O primeiro que recordo é, eu non pensedes que era unha nena maravillosa, fácil de levar nunha clase, porque claro, ahora a xente di, se eras mestra tiñas que ser moi boa alumna. Non. Eu era boa alumna porque me gustaba aprender. Pero era moi faladora, moito, moi barulleira, que iso ainda é algo que non dou controlado agora, eu estou nun sitio e e doume conta que berro demais. Moi despistada, moi impulsiva, bueno, a típica que lle tes que estar dicindo sempre, cala un pouco. Eu agora véxome reflexada moitas desas nenas. Entón, tampouco era unha nena moi fácil. Seguramente se dixeran cales son as mellores da clase, eu non estaría. Entón, unha desas veces que, pois, supoño que enchín a profesora, ademais, acórdome dela, Carmen Mosquera, que daquela non me caía especialmente ben, pero a verdade é que lle debo moitas cousas. A primeira foi que me castigou cando eu tería 12 anos por falar a botar toda unha semana na biblioteca do cole durante o recreo. E neses recreos pois tiña que ordear libros, catalogalos, estar coa profe que lle tocara de garda, e aí descubrín un mundo que me encantaba. O sea, de repente o castigo xa non era un castigo porque estaba contenta. O sea, aprendín todo o que había detrás dunha biblioteca e acórdome que durante un período de tempo eu dicía que quería ser bibliotecaria. Supoño que a mestra diría, por menudo castigo, pero estive moi contenta, de feito acórdame pedirlle se podía quedar máis tempo e ela flipar e dicirme non. E esa mesma mestra, cando xa tería uns 13 anos igual, unha vez na clase, non sei por que non tocaba, falounos dun dos seus poetas favoritos, que era Miguel Hernández, e recitounos Nanas de la cebolla, e fixo cunha paixón e con un sentimento tan incrible que eu recordo apuntar o nome de Miguel Hernández para despois poder ir a algunha biblioteca e buscar cousas sobre ele, e a partir de entón volvíme unha tola de todo o que escribiu Miguel Hernández, da súa vida, das súas biografías, así que esa obsesión debo a Carmen Mosquera. Non vos vou dicir como a chamábamos porque é moi cruel. E despois tamén con 13 anos, recordo a esa mestra que vos falei, que se chama Lita, que nos mandou ler el diario de Ana Frank. E impactoume, bueno, a situación terrible, impactoume ler algo dunha nena como a min que estaba a vivir
unha tolemia e lelo das súas verbas, non sei, foi maravilloso ler ese diario. Ademais, acórdome que tivemos como un debate, o primeiro debate lector que tive na miña vida, e foi moi chulo. Despois, con 14 anos, tiña un mestre de galego que se chamaba Paco, que decidiu que todos os venres íamos facer un concurso de relatos, é dicir, nos escribíamos o que nos daba gana e líamolos na clase, e despois votábase o mellor. E aí, pois, descubrín que me encantaba ler, que me encantaba ler xa sabía, que me encantaba escribir, que me gustaba escoitar o que escribían os outros, que me gustaba analizar o que escribían os outros, quen vos di que aí non saiu o xermen de libros e outros contos. Despois pasei ao instituto. Foi un cambio enorme porque, claro, unha barulleira no instituto con un profe cada hora, barullei o doble. Recordo atoparme xa de primeiras coa profe de lingua castelá que se chamaba Maca, que era unha obsesiva das faltas de ortografía e correxíachas como ocupaban todo o exame, mandábachas copiar. Recordo unha vez que fixo unha camiseta con faltas de ortografía, era como que nese momento eu odiei-na, pero iso serviu moito para que estivese moi pendente de como escribía e do que escribía. Entón, agradézollo. Igual non foi divertido aprendelo, pero agora doume conta que yo agradezo un montón. E despois pasaron os anos, non teño así ningún recordo hasta que cheguei a COU. COU é o último ano, será agora segundo de bacharelato. Eu fixen o último ano de COU, que maior. Son unha señora. Bueno, en fin. E aí teño que citar a miña mestra de Lingua e Literatura Galega, porque fun por letras, evidentemente, que se chamaba Ana, non recordo o apelido. E, claro, tiñamos que analizar libros de escritores galegos, non? E había moitos clásicos. E, claro, ler 4x4 de Manuel Antonio con 17 anos, sin un traballo previo, a min pareceme que é dificilísimo e moi complicado, e fai que tires un pouco para atrás, que digas, é que eu non o entendo, pero ela o que facía era, abríamos o libro e analizábamos poemas, frases, recórdome suliñar, falar dos símiles, das figuras alegóricas de a que se refería, da vida dos autores e autoras, e iso fixo que eu coñecese a Celso Emilio Ferreiro, a Luz Pozo Garza, a Manuel Antonio. Recordo sobre todo a poesía, porque era algo que nos custaba moito a todos e a todas, e ela traballaba moito e quería explicárnola, ensinarnos que a poesía pode ser para calquera, que non todo o mundo ten que entender o mesmo. Entón, recordo ler iso e de repente darme conta que me gustaba Manuel Antonio, que me gustaba Celso Emilio Ferreiro, e entón recordo estar nesas horas de galego como disfrutando. Eu creo que era cando máis calada estaba, pode ser. E gardo eses libros como un tesouro porque están totalmente suliñados, marcados, onde hai tal, onde hai cal, aquí refires a isto, aquí o autor relacionase con isto, o sea, super marcados, parecen unha guía de lectura, pero iso axudounos moitísimo a desfrutar pois da escrita. Despois a verdade é que ela dicía moito de nós estamos analizando porque temos que ir a un examen, pero eu o que quero é que no futuro leades por prazer, sen ter que intentar descubrir figuras retóricas e todo eso, e a verdade, acórdome con moito cariño desa mestra que non me sei nin o apelido. Despois na Facultade de Maxisterio, pouca cousa recordo sobre a lectura, non sei, pareceme que limos moi pouco. Sí que recordo que tiñan que facer un traballo sobre os bolechas de Pepe Carreira e que a titora dese traballo púxome en contacto co escritor. Foi a primeira vez que falei eu cun escritor de ti a ti, ademais por teléfono destes da casa, no móvil, e foi moi chulo facer ese traballo e descubrir o mundo dos bolechas que ainda hoxe en día están a triunfar pola biblioteca e entón, pois, ata aquí todo o que me axudaron estas mestras e mestres, seguro que non me axudaron máis porque eu non me deixei, pero é moi importante ter en conta
todo o que influe, toda a xente nos primeiros anos da túa vida, non, que te rodea. Pero o importante que é, se sodes mestras, ofrecerlles unha ventá á literatura, ofrecerlles que lean, porque sempre haberá un libro que lle guste, que igual non ten que ver co que está no programa, pero podelos enganchar por outro lado. E eu sempre, agora que fago moitas horas de lectura, horas de ler con outros cursos que non son os meus alumnos, intento pois facer todo iso que me fixeron a min e me gustaba, facemos bin cos lectores, facemos adiviñar de que libro se trata, ler en alto, rapear poemas, porque me parece que é moi necesario que les entren no mundo da literatura. Claro que non lle vai gustar ler, nin todo o mundo será un fan absoluto da lectura. Eu non son das que cree que a todo o mundo lle gusta ler, non. Seguramente haberá un montón de xente a que non lle gusta ler e por moito que lle poñes un libro diante, pois non lle vai gustar. Pero polo menos que coñezan certas cousas, que aprendan a entender o que leen e ofrecerlle posibilidades, porque é verdade que tamén hai unha parte de nenos e nenas que non é que non lle guste ler, é que non atoparon aínda cal será a súa lectura ou que asocian a lectura moito a exames e a traballos, non? Entón, nada, ata aquí esta charla que vos dá un pouco igual, que non sei por que gravei, pero apetecíame, e nada, mandovos quises alotes, grazas por oír a chapa, vedes que sigo sendo unha lareta, e comentádeme por aquí que recordades dos vosos mestres e mestras, e igual as que sodes veciñas miñas, amigas, tal, me podedes axudar cos apelidos destas profes. Un biquiño.